Ben, e se vostedes se achegan o vindeiro domingo ata este concello de San Cristovo de Cea, terán a oportunidade non só de disfrutar do son dos máis de 4.000 gaiteiros que competirán aquí, neste lugar, por acadar os primeiros postos nas súas respectivas categorías, senón mesmo de achegarse a lugares realmente inesquecibles, como son o Mosteiro de Oseira e o Museo Liste. Fundáronno no ano 1137 4 monxes benedictinos e 10 anos máis tarde outros monxes chegados a Oseira impuxeron a disciplina cisterciense, ata entón inexistente en Galicia. Os monxes viviron no mosteiro ata a desamortización de Mendizábal, pero no ano 1929 volveron tomar posesión de Oseira, nome que parece indicar que en tempos houbo osos por estas terras. O conxunto monumental encerra nas súas diferentes edificacións unha interesante variedade de estilos artísticos, desde o románico de algunha das partes da igrexa, a construción máis antiga, ata o barroco da fachada principal do mosteiro, na que chaman a atención as columnas salomónicas que encadran a porta de acceso. Dentro, 3 fermosos claustros sucédense antes de entrar nas dependencias elexidas para retiro espiritual por moitas persoas, entre elas o escritor Graham Greene. O primeiro claustro coñécese como o dos cabaleiros, xa que os hospedaban alí os cabaleiros que viaxaban en dirección a Compostela. A fonte reproduce a original trasladada a Ourense. O segundo claustro recentemente restaurado é o dos medallóns, por ter na parte alta 40 caras de outros tantos persoeiros. É de estilo renacentista. O último claustro é o dos pináculos, nome que fai alusións aos remates dos seus poderosos contrafortes. No interior chama a atención a escaleira de honra. A igrexa, de estilo románico xival, é moi sinxela. A imaxe pétrea da Virxe do Leite do século XIII destaca como unha das máis valiosas de todas cantas se conservan no mosteiro. Chaman tamén a atención as pinturas murais que cobren a cúpula sobre o altar. A biblioteca garda nos seus andeis milleiros de volumes. Está en proceso de informatización. A sala capitular é un dos recunchos máis fermosos do mosteiro. As súas columnas, que parecen estar tortas, consiguen simular palmeiras cando se mesturan na bóveda. Un traballo perfecto do século XV. No exterior, a tranquilidade e o silencio acompañan a vida asceta do Cister e unha única sensación se apodera dos visitantes, o sosego. Son os apeiros de labranza máis rudimentarios, son os teares que empregaron as nosas aboas, son as chaves que abriron portas centenarias, son os candís que iluminaron moitos fogares, son, en definitiva, a memoria histórica dun pobo. Todos estes utensilios e moitos máis, ata un total de 6.000 pezas, están recompilados no Museo Etnográfico Liste.
situado nunha casa anexa ao mosteiro de Oseira e participando do esplendor deste conxunto arquitectónico no concello ourensán de San Cristovo de Cea, este museo, inaugurado no ano 1972, é pioneiro en toda Galicia. Todos estes utensilios perderíanse, esqueceríanse co paso do tempo de non ser polo labor deste home, Olimpio Liste, e da súa dona Xosefina, que dende o ano 1968 percorreron Galicia inteira na procura de datos e de útiles do campo que coa chegada da mecanización quedarían esquecidos nun recuncho no mellor dos casos. Nun espacio reducido de 200 metros cadrados, este museo é o que posúe máis pezas de todos os etnográficos de España, algo máis de 6.000. Consta de 3 salas de exposicións. Unha delas, a máis inédita, dedícase a Frei Pedro Pérez, exclaustrado nos tempos do reinado de Isabel II por orde do ministro Mendizábal. Este frade, que se converteu en párroco do Xeira, mercou esta casa que hoxe é sede do Museo Liste. O seu interior consérvase tal e como tiña o frade, a cama coas súas iniciais gravadas no cabeceiro, o seu palenganeiro, os libros que se puideron recuperar e, como non, os seus santiños. Nas outras 2 salas, o visitante pode gozar da mellor colección de xugos que existe en España, sobre 116 pezas. Un besadoiro galaico portugués do século XVII que podía ser tirado por 4 ou 5 parellas de bois e que se utilizaba para preparar a terra e para colleitar o millo. Conta, ademais, cunha colección única de básculas romanas, dende as máis cativas que se empregaban para pesar o ouro ata a máis grande que soportaba unha tonelada de peso. Ademais, neste cativo gran museo hai representados máis de 36 oficios, dende as fiandeiras con todo o proceso de tratamento do liño e os teares ata as palilleiras cunha recompilación de palillos de corme de camelle, os ferreiros e os gandeiros. O Museo Etnográfico do Xeira é, en definitiva, unha cita obrigada para todos aqueles que desesen coñecer mellor as raíces da nosa cultura e o fundamento das nosas tradicións. E seguimos desde Cea. Antón Castro Requeixo é o director da banda de gaitas que agora mesmo vai en primeiro lugar na primeira categoría. Pero o domingo poden pasar moitas cousas. O domingo pode pasar de todo, nunca é previsible un resultado dunha Liga Galega igual que de calquera outro trofeo. Pero xogando en casa tamén terá a súa vantaxe, non? Temos 2 pequenas ventaxas, pequeniñas ventaxas, unha é a de estar, digamos, liderando a primeira división, ao campeonato hasta o momento, e outra é xogar na casa que, desde logo, non sabemos que a xente de Cea nos vai apoiar porque é unha xente que colabora moito ca banda, que está sempre apoiando a banda, e iso de xogar na casa, pois sempre supoño que será unha axuda para, por menos, emocionalmente cara aos rapaces para poder ganar o campeonato. Antón, ti crees en realidade que a xente, é dicir, xogar na casa, como dicimos, os aplausos do público, as ovacións, que poden influir no xurado? Bueno, eu penso que o xurado é totalmente imparcial nese sentido, é dicir, temos xurado capacitado suficientemente como para que eso non lle influya. Non cabe dúda de que os aplausos onde van a influir máis positivamente quizá é nos propios intérpretes, nos músicos, e aquí esperamos que influya moi positivamente, evidentemente. Xa digo que os aplausos no xurado non deberían influir, xa que o xurado ten que ser totalmente imparcial. E, de feito, nós temos xogado fora e temos conseguido tamén o título e non ten influído nese aspecto. Eu penso que temos un xurado moi capacitado e moi cualificado e que non influyen en absoluto ese tipo de... En estes últimos días entrenades moito? Pues sí, máis do habitual. A verdade é que afrontamos este campeonato, digamos, con máis ilusión que os outros, non por o feito de querer ganar, sino por o feito de que xogamos na casa, e entonces queremos dar unha boa imagen e que non traemos o premio de fora, sino que xa se quede aquí, na nosa propia terra que é Cea. Bueno, en realidade estades
xogando na casa, como diste, pero hai moi pouca diferencia entre o primeiro, o segundo e o terceiro, Sí, exactamente, por eso decía que... Vai estar complicado. Sí, exactamente, o campeonato, digamos que está moi reñido na súa fase final, pero, bueno, nos afrontámoslo con moita ilusión, con moito traballo, sobre todo, dos chavales que estes días están facendo un esforzo moi grande, porque xa sabemos todos que son épocas de exámenes tamén, e os campeonatos coinciden en moi malas fechas, pero estamos facendo un esforzo bastante fuerte e penso que, polo menos, a ilusión témola de gañar, e se non gañamos, pois non pasa nada, como outras veces ten ocorrido e non pasa nada. En cal dos capítulos de puntuación estades mellor, en cal estades peor? Bueno, como a puntuación é un caso global máis ben, pois penso que... Bueno, refírome a afinación... Digamos que no apartado de percusión é un pouco tamén onde nos destacamos, pero, bueno, hai que confluir todas as puntuacións, porque senón, se só te centras nunha puntuación, pouco podes esperar. O conxunto é o que máis nos determina, penso eu, o conxunto en xeral, tanto interpretación, afinación, percusión e estética, penso que o conxunto xeral é o que nos engloba e que nos dá a nosa referencia como banda de gaitas de cea. Agora mesmo, entón, cantos gaiteiros tedes nas... Me parece que son dúas bandas, non? Sí, temos a suerte, digamos, de ter dúas bandas de gaitas competindo as dúas na Liga Galega e temos sobre 30 componentes en cada unha delas. Vamos a convocar para a primeira división sobre 15, 16 gaiteiros, isto é como o fútbol, hai que convocalos tamén. E concentralos, a mellor. Exactamente. E, bueno, sobre ese número, 16 gaiteiros, 4 tambores, 4 timbales, un bombo e resto panderetas. É unha escola detrás con moitísimos máis veteiros, non sei. Sí, exactamente. Hoxe temos unha forza desde abaixo de apoio que estamos facendo un traballo para que esa xente dentro de pouco poda estar na banda dos pequenos e despois xa prontamente na banda dos titulares, que é a banda de gaitas de cea. Antón Castro Requeixo, gracias, sorte. Gracias a vos. Vémonos o domingo, se Deus o quer, aquí neste campeonato. Aquí vos esperamos. E, bueno, que sexa o que Deus quer. Esperamos vos a vos e a toda a xente que se queira animar a ver esta competición que, desde logo, é moi significativa para Galicia e nos animamos a que veña a xente con esta, non só o que é a banda de gaitas de cea, sino tamén o pobo de cea e o pan de cea. Pois agora, para rematar este programa que fixemos hoxe desde aquí, desde Cea, pois como avance dese campeonato da Liga Galega de Bandas de Gaitas, desa final que se